E xa coñecemos a condena polo último golpe de José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo. O fiscal pedía 36 e finalmente serán 24 anos e 4 meses os que pasará en prisión Pandolo polo asalto a unha casa en Ordes en que intentou roubar e matar sen éxito dous dos membros dunha familia. Ademais, terá que pagar unha multa de 180 euros e indemnizar as vítimas con outros 14.000. Así o sentenciou esta mañá a sección primeira da Audiencia Provincial da Coruña. Esta era a última vez que víamos a Pandolo o pasado 19 de xaneiro saindo da Sala da Audiencia Provincial da Coruña, onde o seu xuízo quedou visto para a sentenza. O seu verdadeiro nome é José Manuel Martínez Quintáns, un dos delincuentes máis temidos de Galicia dende os anos 90. Ten 52 anos e foi detido en 55 ocasións, polo que o cárcere é máis o seu fogar que o que tivo que abandonar en Mazaricos de moi novo por problemas coa xustiza. Na súa bagaxe delituosa hai múltiples antecedentes por roubos, asaltos, intento de agresión sexual e tamén de homicidio, mesmo por disparar contra axentes da Garda Civil, polo que foi condenado a 20 anos de cárcere xa no 2007. Moitos dos delitos cometidos foron durante permisos penitenciarios dos que se aproveitaba para fuxir. Neste último xuízo, o avogado defensor tratou de alegar como eximente a esquizofrenia paranoide que sofre nun intento de rebaixarlle as penas. Pandolo tratou de defender a súa inocencia nun alegato final que non convenceu a sala, polo que ten que volver ao cárcere. Nela vai pasar boa parte do que lle resta de vida.